Veña, unha voltiña máis. Espera, Toni, unha voltiña. Iso no medio. Aí, aí. Bien, vai, forte. Aí está. Vale, veña. Aí, aí, eu tamén. Bien, bien. Que temos que facer entre os dous? Así. Aí. Maldito. Devo che palei. No, quitarle un par despois. Quítale un pouco o lume por aquí, sacalle o lume do medio. Aquí está. Gianni no era del todo bueno. ¿Qué? Cerramos ya, ¿no? Sí, sí. Vale, vale, vale. Hai que tirar máis aí, Coño, que para aguantar un papel, carallo. Vale. Montarle. Para, sí. Vamos. Que vienen para aí.
Non vale, vieni. Porque se vai ter que ter esperando, se non seca. Vai esperar moito, vai secar.